Unha cousa que teño que aclarar. Hai un par de semanas anunciamos aquí que estuveron aquí os creadores da Bertolina, dese magnífico vídeo da Bertolina. Sube la Bertolina, acordanse, non? Cando houve por todas as festas, trouxémolos aquí, os da Bertolina, e dixémoslle que nos íbamos xuntar os da Bertolina e os do Waka Waka de tráfico, o famoso Waka Waka, porque este tráfico, e que íbamos facer unha nova versión do Waka Waka de tráfico. A ver, eu expliqueime mal, creo, porque hai xente que entendeu que iba a ser a mesma canción do Waka Waka de tráfico de Shakira cambiándolle a letra. Non, vamos facer unha canción completamente nova, eso sí, falando da Guardia Civil de Tráfico e das súas bondades, non? Non será moi larga a canción. Vamos facer unha cousa. Vos podedenos mandar ao Facebook de Land Rover, ao Twitter de Land Rover, vos, calquera, podenos mandar ideas que teñades de que canción vos gustaría que fixéramos da Guardia Civil de Tráfico, que letra lle poderíamos poñer, todas as ideas que teñades de canción. Nós escolleremos as dúas que máis nos gusten e entre esas dúas a audiencia, vos, decidiredes quen gana. Pero, como queremos que gane a que nos día a gana a nós? Espera que isto vai con segundas. Como queremos que gane a que nos día a gana a nós e que non gane a que diga a audiencia, fixemos como fan en Telecinco. Un notario, por favor. Venga comigo por aquí. Xa expliquei a xente, explico ya a usted. Nós o que vamos a sacar é un tema, unha canción, e entre dous temas que escollamos nós, a xente, a audiencia, vai votar. Entonces, non queremos que gane o que diga a audiencia. Queremos que gane o que nos diga a nosa gana. Expliqueime ben, non? A mí parece ben. É posible isto? Eu, sendo notario, por exemplo, sempre ten que prevalecer a honradez, non? A profesionalidade. Eu non podería admitir isto, non? Hai cartos. Sendo daquela o que faga falta, non hai problema nenhum. Moi ben, vamos por aí. Hai o que necesito. Explícolle. Explícolle o que vamos facer, porque isto creo que o fixe algún compañeiro seu por aí. Sempre teño un compañeiro que por cartos está traballando moitísimo en Telecinco. Telecinco, o xoves ten liado. O xoves ten liado e... Vamos a ver, imaginemos que nos poñemos dúas cancións e unha recibe o 70% dos votos e a outra recibe o 30% dos votos. Bueno, aí... Pero nós queremos... Que pasa? Xa temos un problema, non? Non temos o porcentaxe completo. Pero tampouco pasaría nada porque total o 10% que falta hasta o 100%, pois eso non é decisivo tampouco, non? Se suma... Ah, non. Perdón, sí. Correcto. Dou fe que é correcto. 70 más 30 son 100. Vale. Correcto. Imaginemos que aquí hai un 70 e aquí hai un 30%. Pero nós queremos que gane esta, a do 30%. Como poderíamos... Que habería que facer? Moi ben, é moi fácil, non? Porque normalmente os resultados son directamente proporcionais ao escrutinio. Non sei se me está conseguindo, non? Pero agora nos queríamos invertir o resultado. Pois é moi fácil, o único que hai que fazer é invertir. Invertir. Se é directamente proporcional, o que hai que fazer é que sea indirectamente proporcional, non? Invertir, o que hai que fazer é invertir. Invertir é o principal. Invertir que? Nun notario vou poñendo cartas. Ese é o... Nós o que queremos é que vostede se nos pode explicar como se pode facer que pase o 30% a ganar. Que hai que facer? Isto é moi fácil, non? Isto eu estudiei en terceiro da carreira de notarios. Como se fai? Isto hai un teorema, non? Darlle a volta aos porcentajes. Hai un teorema. Pódese facer así, ou tamén se queres vir a la pizarra, por exemplo. Isto é unha maneira, non? Usted viu alguna vez na sexta noche que andan girando a pizarra. Dígame como se pode cambiar o porcentaje. Ajá, correcto. Diceme que había un teorema. Un teorema dun matemático italiano do século XIX, a ponte co século XX, Basile, chámase, Basile.
Teorema de Basile. Un teorema de Basile que... Que dice? Tampouco todo para estudiar e teño por aquí, espera un momento. Espera que o apuntei, hasta o subrayei, fíjate. Este é un teorema de... Sei no eu, Fíjate, pero fácil non era, Isto é todo corpo deformado por causa de operacións ou de desfase fuerte, non? En discotecas, experimenta un empuxe cara arriba nas votacións equivalente ao volume de escándalos desaloxados. Non sei se me está collendo, porque a italiano non se lle entende ben, non é? É unha cousa que o teorema poderíamos dibujar así, non? Por exemplo. Que é iso? Isto é, con un 6 e un 4 hago tu retrato, fíjate. A ver, espera. Podo entender que o que lle chama vostede o teorema de Basile, ese matemático italiano, funciona cando son exmulleres de toreros en realities ou tal, pero pa cancións. Nós vamos facer con cancións. Cancións aquí, a nivel Galicia, non? Como facemos? Aí millor é coller o teorema do filósofo portugués João Simões. Que di o teorema de Simões? Faga vostede o que lle saia dos collóis. Ai. Bueno, pois... No, que xa lle digo, ven sendo o mismo que o do italiano, pero con menos palabras. Vale. Pois non sei o que faremos. Vostedes mándenos as súas ideas e nós escolleremos a que nos... Que nos dé a gana, que nos saia dos A que collóis. nos dé a gana a nós aquí co notario. Por certo, falando de João Simões, hoxe estará João Simões aquí. Que me di? Da que la quedo. Vémonos a João Simões estará hoxe.